Isto resulta que foi un guardia civil que destinaron novo, acaba de salir da academia, e mandaron para un puebleño de aquí de Galicia. E alá chegou, según chegou xa o sargento que estaba ali, dixo, total, aquí non temos nada que facer, mira, colle se basta dar unha volta polo pueblo para conocer o pueblo, porque total, aquí, mira, aquí non che pasa nada. Así vas dar unha volta e xa está. De todas maneiras, se ves algo raro, xa sabes o que tens que facer que estuveches na academia. E así foi. O tipo marchou no coche da Guardia Civil por diante, puxose na salida do pueblo, tal cual. Ainda ben non se puxo ali, pasa un coche, pero a 200 por hora. E parou no ali, parca o coche ao lado. Buenos días, buenos días. Usted non se dá conta que aquí hai un límite de velocidade, 50, e usted ven polo menos a 200 km por hora. Xo, bueno, non me dei conta. Xo, a ver, carné de identidade. Non teño. Non ten carné, pois carné de conducir. Non, é que non cheguei a sacalo. A ver, a documentación do coche. É que o coche acabo de roubalo, entonces... Bueno, pero documentación terá. Déame aí da guantera. É que aí jardei a pistola. Pero que pistola? É que eu veño de roubar o banco, ó. Ábrame o maletero ahora mismo, quero ver os billetes. É que aí detrás trae o guardia que estaba na porta, que tuve que pegarlle un tiro. Mire, é o meu primeiro día, Non me quente, que eu sou moi tranquilo, pero cando me quento, espera aquí. Marchou o coche. Mi sargento, aquí el agente 327. Por favor, venga a la salida del pueblo que tengo un problema. Dios, ni en 5 minutos, hijo el sargento. ¿Qué pasa? Ese hombre roubou no banco, matou o guardia eterno metido dentro do maletero. Non ten carné de conducir. Ten unha pistola na guantera. Deixame a min, home, deixame a min. Ala marcha outro, todo cheo de razón, bota o peito para fora. Buenos días. Hola, que hai, buenos días. Vamos a ver, ó, que me di aí o compañeiro que usted ten detrás aí unha persona que matou, que lle pagou un tiro, máis que roubou o banco. A ver, ábrame aí o maletero e tal. Abreu o maletero. Eu aquí non teño nada. A ver, logo, ábrame aí a guantera, porque me dixo que tiña aí unha pistola. Pero vamos a ver, a guantera, aquí non hai pistola ninguna. É a documentación do coche, aí ten, aí ten. É o carné de conducir? Si, hombre, como non, tome. Pero si, me acaba de decir agora que roubaron un banco, que matara a un, que estaba usted sin carné, tal. Si, ó, seguro que tamén lle dixo que iba a 200 por unha zona de 50.